Ola, benvidos e benvidas a un novo tutorial, nesta ocasión, sobre a páxina web de datos persoais. Unha páxina onde podedes facer, entre outras cousas, todas estas que están por aquí enriba. Por exemplo, podedes alegar méritos para o concurso xeral de traslados. Tamén podedes subir partes médicos de baixa, confirmación ou alta. E tamén podedes modificar o número de conta bancaria. Outras cousas que poderedes facer son que vos recoñezan, no caso de persoal do corpo de mestres, novas especialidades, ver se vos foi concedida xa unha permuta ou incluso modificar os vosos datos de contacto. Ben, sen máis, penso que é unha páxina web moi polifacética, seguramente no meu caso a que eu coñezo máis polifacética, entón sen máis deixo vos xa coa intro e co tutorial. O primeiro que debedes facer é acceder a esta web na que eu xa estou, que é www.edu.xunta.es/datos persoais. Como habitualmente, o primeiro que teremos que facer é identificarnos pulsando neste botón verde que semella o encendido dun televisor. Agora, para identificarnos, debemos escoller entre o noso usuario de educación, certificado digital ou chave 365, que é este último o método que eu vou usar e o que vos recomendo. Unha vez identificados, atopamos un menú na parte esquerda da pantalla, no que vemos, ademais dun botón de inicio que nos levará á páxina principal, 4 seccións. Compre indicar que no momento no que estou facendo o tutorial non está en prazo o concurso xeral de traslados e eu non podo acceder á habilitación de novas especialidades no corpo de mestres, polo que este menú que vedes agora mesmo na pantalla pode ampliarse en determinados momentos, como cando están en prazo os procedementos que acabo de mencionar. Imos ver entón cada unha destas seccións que son as que habitualmente atoparedes en datos persoais. En primeiro lugar, o que vedes é a sección de datos persoais. Aquí poderedes ver os vosos datos, como estades vendo en pantalla, os vosos enderezos, que poderedes cambiar se así o desexades, ao igual que poderedes cambiar o voso teléfono e o correo electrónico de contacto. Tamén poderedes cambiar a vosa conta bancaria. Por certo, deixo-vos na parte superior deste vídeo un enlace a un tutorial sobre como cambiar o número de conta. Ademais, por último, aquí en datos adicionais poderedes indicar unha porcentaxe do IRPF que queredes que vos reteña. De todos xeitos, isto último non adoita funcionar, polo que se realmente queredes cambiar a retención do IRPF, o mellor que podedes facer é enviar un correo a nóminas da provincia onde prestades servizos, estádelos vendo agora mesmo en pantalla, ou enviar unha instancia xenérica a través da sede electrónica solicitando o cambio de IRPF. Esta instancia que enviades pola sede electrónica, se así o facedes, debedes dirixila á xefatura territorial correspondente. Pasamos xa á terceira sección deste menú da esquerda. Aquí, en expediente electrónico, atopamos en primeiro lugar os nosos servizos prestados, onde vos aparecerá a relación de centros polo que fostes pasando. E é aquí tamén o primeiro sitio onde poderedes ver se vos foi concedida unha permuta, xa que o centro permutado aparecerá aquí en primeiro lugar e, en causa de acceso, aparecerá intercambio provisional. Despois podemos ver tamén os corpos e especialidades dos que formamos parte, os cargos que algunha vez ocupamos, as titorías, os cursos de formación que temos recoñecidos ou non. Aquí é importante aclarar que os cursos que aparecen cun sí ou en branco no apartado de homologación son válidos e os que teñen un non neste apartado son os que non estarían recoñecidos. Tamén podemos ver nesta sección do expediente as nosas titulacións, as alegacións que fixeramos, por exemplo, cando introducimos formación, como podedes ver. E por último, os documentos asinados, onde poderemos consultar as nosas tomas de posesión, os nosos ceses, os nosos recoñecementos de trienios e sesenios, etc. En cuarto lugar, no menú da esquerda atopamos a sección de comunicación de partes, onde deberemos engadir os nosos partes médicos tanto de baixa como de confirmación ou de alta.
É importante indicar aquí que só se suben partes médicos, non permisos e licenzas. Deixovos na parte superior dereita deste vídeo un enlace a un tutorial onde explico como subir partes médicos a esta aplicación. Por último, atopamos neste menú da esquerda un acceso directo ao buzón de informes, que simplemente é o lugar onde se enviarán as nosas instancias en PDF cando, por exemplo, solicitemos engadir méritos ao noso expediente persoal, cando cambiemos o número de conta ou cando solicitemos habilitarnos en novas especialidades no corpo de mestres. Ben, isto é todo con respecto á páxina web de datos persoais. Se tedes algunha dúbida podedes deixala nos comentarios a este vídeo e vémonos no seguinte tutorial. Un saúdo.